O sector conserveiro é un dos compoñentes industriais con máis tradición na nosa Galicia. Con máis tradición e con maiores niveis de explotación. Alicadas fundamentalmente á conserva e aos peores traballos, foron e son na actualidade traballadoras con ínfimos dereitos sindicais e laborais, cuns salarios ao nivel de salario mínimo interprofesional. Cando vemos o vídeo, sí que, por desgracia, sigue transmitindo as mesmas queixas das mulleres da conserva que eu sigo recibindo hoxe no despacho. Entón é alucinante. Quero dizer que eso que nós estamos vendo como algo que ocurriu hai 20 anos, non é moi diferente o que aínda lle sigue pasando ás mulleres dentro do mundo da conserva. Otero dice Otero Odosa, na illa de Arousa, é unha empresa creada en 1929. En 1986, Odosa contrata un novo xerente, José Luis Piñeiro. A mediados de agosto, a pesares das súas promesas, presenta un expediente de regulación de emprego definitivo para despedir a 72 das 90 mulleres da fábrica. A empresa non accede ás reivindicacións das traballadoras e a noite do 31 de agosto deciden pecharse na fábrica. Durante os 28 días que dura o peche, as traballadoras todas temos tempo de pensar e de falar sobre os donos da empresa, os anos de explotación, nos nosos compañeiros de traballo homes que non nos apoian e no futuro da nosa loita. O camiño que me valeu foi precisamente, e o digo, para mí é importantísimo organizarte, ter un grupo donde estés organizada, donde te movan a parte da tua propia vida, da tua cotidianidade, estás organizándote, movéndote por outras cousas, por outras loitas, e a min eso encheu-me, consegueu, pois eso, paliar os efectos da miña separación con todo o que conlevou. E eu hoxe miro para atrás e, dende logo, non cambiaría o que fixen, faría exactamente o mesmo, teño moi claro. Ahora, cando lembro, pois sí, foi moi duro, si hai esa amargura, hai esa tristeza, non? Que vivín en ese momento, repetiría o mesmo, creo que... E sigo animando as miñas compañeiras a que temos que estar organizadas, a que temos que estar xuntas, unidas. É a única forma de levar un poquinho mellor a vida. Pero si é certo que si levoulles tamén a tomar conciencia de outro tipo de cousas. Era que de repente os problemas que tiñan, aparte de telos cos compañeiros da fábrica, que deixan ben claro que ningún estuvo apoiándoas, tamén tiveron os problemas cos seus homes, cos seus pais, cos seus irmáns, porque no peche si había mulleres maiores que podían ser nais tamén de algunhas delas, pero non había homes, non había pais. Non era casualidade, porque ese conflito que teñan na fábrica estaban tendo en paralelo nas súas propias casas. Entón, eso levounas a participar en un montón de actividades. Levounas a participar tamén, bueno, en manifestacións do 8 de marzo que nunca tal cousa na súa vida. Ainda outro día ríamonos moito con unha anécdota das manifestacións do 8 de marzo, contaban algunhas delas da consigna de parir non é o destino da muller, pois elas, unha das veces que viñeron a Compostela a unha mani do 8 de marzo, berraban: París non é o destino da muller. Berrábano e nada, había que berralo, berraban e tal. E ao chegar a Arousa, chamaron ao sindicato e dixen: a ver, explicádeme logo porque as mulleres non podemos ir a París. Quero decir que isto é anecdótico, pero é certo que sí que abriulle os ollos tamén a outro tipo de movidas, de expectativas, o sea, cuestionoulles moito a súa propia realidade.